te digo que pintas. Ben, damos comezo a sesión ordinaria de pleno de maio, sesión ordinaria do día 14, son as 20:35. Primeiro punto do día, na sección de parte de adopción de acordos, pleno do Concello, sesión ordinaria do 8 de xaneiro de 2025, aprobación da acta da sesión. Ten a palabra o señor Iris. Ben, con respecto a acta, eu creo que se poden votar, se estamos de desacordo as tres actas conjuntamente. Por a nosa parte non temos nada que sumar ou que rectificar con respecto ás tres actas que se traen hoxe aquí no pleno do día de hoxe. Por lo tanto, por a nosa parte, imos votar favorablemente a cada unha delas. Moi ben, por a nosa parte tampouco temos nada que agregar as tres actas que veñen a aprobación, por lo tanto vamos a votar a favor. Ben, pois entón vamos a ver o segundo punto e o terceiro. Sí, para votar. Vamos a ler que votamos. O segundo punto é a aprobación da acta da sesión extraordinaria urxente do día 5 de fevereiro de 25. O terceiro punto é a aprobación da acta da sesión ordinaria do 19 de marzo de 2025. Por tanto, vamos a proceder a votación destes tres puntos. Votos a favor. Bien. Pasamos ao punto 4, subvención nominativa para o financiamento do apoio e a promoción da 42ª Festa da Filloa de Lestedo en Boqueixón. Aprobación da solicitud. Ten a palabra o señor Iglesias. Moi ben, pois teremos a aprobación a solicitud dunha subvención nominativa para o financiamento de apoio á promoción da 42 Festa da Filloa de Lestedo. A Festa da Filloa de Lestedo é unha exaltación gastronómica que se celebra durante a época do Entroido na parroquia de Lestedo. O seu día grande celebra o domingo de Piñata, domingo seguinte ao martes de Entroido. Naceu no ano 1983, fruto do interese da veciñanza de Lestedo de facerlle un recoñecemento á Filloa como o prato estrela do Entroido e como un dos elementos gastronómicos de maior arraigo e singularidade da nosa cultura. O principal objetivo é a posta en valor dun dos pratos máis típicos tradicionais da cociña galega, a filloa. Con este fin, a Asociación Cultural da Filloa de Lestedo organiza diversos tipos de propostas a maiores do día grande da festa durante varias semanas previas á celebración da festa co fin de exaltar as cualidades gastronómicas e a versatilidade deste tradicional manxar. Cada edición da Festa da Filloa de Lestedo reúne unhas 40.000 persoas asistentes ás máis dunha veintena de distintas actividades que suponen un retorno económico de máis de 1 millón de euros para a localidade e a comarca. Unhas 60.000 filloas son degustadas na xornada grande da festa que une a máis de 200 vecinos e veciñas implicados na organización. Todo un acontecemento gastronómico e cultural que foi declarada Festa de Interese Turístico de Galicia no ano 2008 e que estreou a distinción de Festa de Interese Turístico a nivel nacional o pasado ano 2024. Para o financiamento desta actuación está previsto unha partida de 7.587,22 euros con cargo á aplicación orzamentaria 432 dos 227,99 do orzamento do Concello de Boqueixón para o ano 2025. Por lo tanto, o que faremos aquí ao pleno é aprobar a memoria explicativa detallada da festa, solicitar a Diputación esa subvención, aceptar as condicións, designar o Río Rodeiro como persoa que asinará o convenio, declarar que o Concello non ten solicitadas ao Concello as outras subvencións por entidades públicas ou privadas para este objetivo e dar traslado deste acordo á Deputación da Coruña ao Departamento de Secretaría de Intervención, dándolle concepción á aprobación na primeira sesión ordinaria que teña lugar. Bueno, este punto que tenemos aquí a aprobación é froito dunha solicitude que se fixo
desde a Alcaldía do Concello de Boqueixón á Diputación da Coruña para que apoyase económicamente a festa da Filla del Estedo e que se vai a materializar na asignatura deste convenio, desta subvención. De todos é coñecido a importancia e a trascendencia que ten a festa da Filloa no panorama das festas gastronómicas de Galicia e desde este ano no panorama das festas de interés turístico nacional, como así foi recoñecida, e, por lo tanto, non nos queda outra que prestarnos o apoio a esta iniciativa. Bueno, ten a palabra o señor Eiris. Ben, con respecto a este cuarto punto que se explicou agora mesmo, o noso grupo pouco máis ten que sumar a isto, non? Ten unha subvención que se solicita por importe de 30.000 euros, o Concello aporta 7.587,22 euros, e pouco máis, como xa dixen, era unha das festas máis senlleiras do noso povo, polo tanto, todo aquilo que se poida sumar para que esta festa medre pois é positivo. Quizáis unha petición en que se pode pois financiar con outros medios, por exemplo, co aporte da Xunta, co do Goberno Central, agora que o ano pasado foi esta festa declarada como de interese nacional, pois sería importante contar con máis fondos, non? Pero evidentemente todo aquilo que veña é bo. Por lo tanto, o noso voto vai ser positivo neste cuarto punto. Bueno, votamos entonces, votos a favor. Vale, perfecto. Pasamos á sección 2 de parte de control de fiscalización. Punto número 5, toma de razón dos decretos da Alcaldía editados entre 1 de xaneiro e o 30 de abril de 25. O punto número 6, toma de razón dos repartos de legalidades suspensivos da tramitación administrativa emitidos pola Secretaría de Intervención entre 1 de marzo e o 30 de abril de 25. E o punto número 7, control financiero de entidade local Concello de Boqueixón correspondente ao exercicio de 2024. Informe anual da Secretaría de Intervención sobre o decreto da Alcaldía contrarios aos reparos efectuados, as principais anomalías en materia de ingresos, os informes de emisión da función interventora e o resultado do control das contas a justificar e dos anticipos da Caixa Fixa. Punto número 8, moción conxunta dos grupos municipais do Partido Popular e do Grupo de Veciños do Boqueixón para solicitar á Banca Corporación Bancaria o mantemento do caixeiro automático na parroquia de Ledesma. Ten a palabra entonces o señor Iglesias. Moi ben, moitas gracias. Bueno, pois como se acordou no último pleno, traemos a este pleno ordinario unha moción conxunta do Grupo Municipal Popular e do Grupo Municipal de Veciños de Boqueixón para solicitar á Banca Corporación Bancaria o mantemento do caixeiro automático na parroquia de Ledesma. Tras o peche da oficina que a banca mantiña en Ledesma, puxose a venda o baixo no que se mantiña esta, polo que existe a posibilidade real de que se peche o caixeiro automático ubicado no antigo local da oficina bancaria. A perda do caixeiro automático de Ledesma suporía un grave prexuicio para os veciños e veciñas de Boqueixón, así como para os veciños e veciñas das parroquias de Lés, Cira, San Miguel de Castro, Camanza, Ñobre, Bendaña, Vilar, nos concellos de Astrada, Vila de Cruz e Silla de Toro. Os servicios bancarios básicos no ámbito rural son fundamentais debido aos seguintes factores. Acceso á banca como dereito básico. A presencia de caixeiros automáticos garante o acceso da poboación aos seus cartos e servicios financieros básicos. A súa eliminación supón unha discriminación cara a quen vive no rural, limitando o exercicio dun dereito fundamental como é a xestión dos propios recursos económicos. Envellecemento da población rural. Galicia conta con alta porcentaxe de persoas maiores, especialmente nas zonas rurais. Moitas destas persoas non están familiarizadas coas novas tecnoloxías e dependen dos caixeiros para retirar diñeiro ou consultar os seus saldos. Eliminar estes dispositivos e deixalos á marxe do sistema financiero. Loita contra o despoboamento. A retirada de servicios básicos como os caixeiros automáticos contribúen ao abandono das zonas rurais. Sen infraestructuras e comodidades, a xente nova ten menos incentivos para quedarse ou retornar ao rural. Manter os caixeiros é apostar pola vida nos entornos rurais.
Fomento do comercio local. Os caixeiros facilitan o consumo no pequeno comercio, especialmente en zonas onde o pago con tarxeta aínda non está extendido. Se a xente non pode acceder a efectivo, verase obrigada a desplazarse a outras localidades, prexudicando a economía local. Falta de alternativas viables. Non todas as zonas teñen unha boa cobertura de internet, nin todos os veciños disponen de smartphones ou contas bancarias digitais. Os caixeiros son a única vía de acceso bancario para moitas persoas e sustituídos por solucións exclusivamente digitais exclúe a parte da población. Servizo público frente ao beneficio privado. As entidades financeiras, malia seren empresas privadas, teñen unha responsabilidade social xa que xestionan aforos e salarios. A súa función non debe reducirse só ao beneficio económico, senón tamén ao servicio á cidadanía. Como conclusión, a eliminación dos caixeiros automáticos no rural galego é un paso atrás na igualdade de acceso aos servicios esenciais. Manter estas infraestructuras non só é unha cuestión técnica ou económica, é unha cuestión de xusticia social, de respeto pola nosa xente maior e de compromiso co territorio. Proposta de acordo. Solicitar á banca corporación bancaria que no caso de vender o baixo en cuestión se manteña o caixeiro situado nel ou se busque unha ubicación alternativa para poder seguir mantendo o servicio. Trasladar esta moción da Corporación Municipal do Concello de Boqueixón aos concellos de Touro, Vila de Cruz, Silleda e Estrada para que apoyen esta petición. Trasladar tamén dito acordo á Xunta de Galicia a través da Dirección Xeral de Desenvolvemento Rural da Consellería do Medio Rural e a Consellería de Economía, Emprego e Industria, así como as deputacións da Coruña e Pontevedra, solicitando formalmente que se establezan negociacións con a banca para que se manteña o servizo de caixeiro na parroquia de Ledesma. Ten a palabra, señor Luís. Sí, ben, con respecto a esta moción que tenemos aquí conjuntamente, pouco máis hai que dicir máis que o exposto aquí. Creemos que os servizos públicos son básicos, este é un deles, e, por tanto, a perda, calquera perda dun servizo público básico é unha perda de oportunidade para un concello como o noso. Por tanto, o noso voto, como non pode ser de outro xeito, vai a ser afirmativo. Ben, pois vamos a proceder a votar este penúltimo punto do día. Votos a favor? Ben, pois pasamos ao último punto, rogos e preguntas. Non sei se empeza o señor Iris. Ten a palabra a Ángela Santamarías. Boas noites a todos e a todas. Vale, traigo unhas preguntinas que non sei se me vas a responder ou se despois... Pois, na medida que teña a resposta, responderei, e as que non a teña, pois no próximo pleno. Vale, comunicar un mal estado da fonte de Velleiros, sale auga hacia a pista e o muro está en moi mal estado e parece que está atascado. Habría que pasar a mirar e non sei se sería posible facer unha análise da auga. O mal estado no que se atopa a estrada que une a Nacional 35 co cruce que vai hacia Milleiros no Xestal. Hai moitísimos buratos e fochancas. E despois a mala visibilidade que hai nos cruces debido á erva que agora está moi grande. De feito, hai cruces nos que apenas se ve. E despois é unha pregunta que hai un ruxe por aí de se é certo que vai a pechar o centro de saúde de Lestedo. E por a miña parte nada máis. Facemos todas as preguntas? Sí. Vale. Facemos todas as preguntas primeiro? Vale. Cando queiras. Sí. Ben, eu traigo varias. Oxe, teño que compensar o último pleno. A primeira cuestión é sobre o alumeado público. Como ben se especificou na xanela deste último mes, estánse producindo o cambio das luminarias nas 14 parroquias. Como van os traballos de cambio, de recambio, a inversión, como todos, como é coñecido por todos e por todas, ascendeu aproximadamente a 1,5 millóns de euros. Non embargantes, o aforro económico desta inversión
segundo as súas previsións, vai ser dun entorno de 65.000 euros ano, aproximadamente. Xa hai queixas de algúns veciños de que non se ve ben con estas novas luminarias. En resumo, pódese dicir case nin aforramos nin se ve ben. No tocante xa, coincidente con este tema, o apagón do pasado 28 do mes previo, cales foron as incidencias máis salientables no noso concello e que medidas dende o concello se van a tomar dende o consistorio por se hai novos casos. Un rogo é que nas visitas oficiais, a poder ser, deben notificarse en tempo e forma a todos e a todas. Unha cuestión no tocante ao ximnasio municipal. O Concello reparou a cuberta deste polas inclemencias do tempo e vai a mellorar o chan da sala de musculación, entre outras actuacións. Estas dúas, o teito e a sala, supoñen, segundo din vostedes, segundo as súas previsións, un entorno de 20.000 euros. A miña cuestión é se hai seguro por que o Concello se ten que facer cargo desa reparación do teito, se é que o hai, non? E se é que o hai, se non se fai cargo, por que non se fai cargo? A cuarta cuestión é no tocante ás sendas peonís. 2,9 millóns de euros e 17 kilómetros aproximadamente de sendas. Na xanera tamén deste mes de maio, sai na primeira páxina, comezan en Ledesma as obras do plan de sendas, o primeiro proxecto destas, cunha inversión de 470.000 euros. Esta obra inicial conta cunha longitude de aproximadamente 2 kilómetros e tamén nesta primeira páxina poñen que houve unha primeira xuntanza cos propietarios das parcelas da contorna desta senda para explicar como se van a desenvolver os traballos neste senso. Nesa xuntanza comunicaronlle aos veciños e ás veciñas afectados que ían mudar o proxecto. Inicialmente ia ser polas dúas marxes, e nesa xuntanza, despois de que se actuasen nas dúas marxes, que se limpasen as dúas marxes, só se vai a facer a senda por a proposta, como propoñían inicialmente os propios veciños, que era por unha única marxe. Esta foi unha demanda que se fixo pola veciñanza da Ponte dende fai moitísimos anos. E isto causoulles malestar, porque inicialmente achacaron aos técnicos que tiña que ir polas dúas marxes e posteriormente cambiouse isto, unha vez que estaban as dúas cunetas limpas, para que se fixese solo por unha marxe. Que quere dicir isto? Que, segundo comezan as actuacións, danse conta de que se pode cambiar o proxecto, entre aspas, o de cambiálo, e facerse segundo as peticións iniciais veciñais. Ademais, nesa propia xuntanza, reclamanlle que as actuacións sobre as pistas da parroquia da Ponte que se fixesen sempre a poder ser maioritariamente en aglomerado en Tente. Especificamente a pista que vai dende o Bar Sancho ata Lobagueiras. Incluso, houve xente nesa propia xuntanza que lles dixo que preferiría que se demorasen as actuacións sobre as pistas e que unha vez feitas que fosen en condicións con aglomerado en Tente. Isto sería a cuarta cuestión. A quinta sería sobre o transporte público. Houve unha proposta de unha liña de transporte, unha ruta nova, entre Vila de Cruces, pasando por Boqueixón e os hospitais, e a inversa. Presentouse xa fai algún tempo na consellería pertinente, houve algunha notificación, sábese algo sobre este tema. Outra cuestión é con respecto á financiación do centro de día compartido entre Vedra e Boqueixón. En que punto están este tema?
souben que hai un modelo de residencias públicas da Deputación e que este conta co visto e prace da propia conselleira do RAM. Non sei se por aí se pode solicitar ou se pode petar a esa porta. Outra cuestión é sobre Altri. Xa sei que é un tema técnico, pero nós como estamos aquí como políticos, a actuación nos é, digamos, dende o noso punto de vista, de nosa perspectiva, que queremos coñecer cal é a posición oficial, cal é a postura oficial política do goberno municipal sobre a instalación de Altri en Palas de Rei. Xa sei que non é un bo queixón, pero a área de influencia está próxima. E xa, digamos, puntualizo o tema sobre a posición oficial política. Outra cuestión é sobre os macro viñedos no noso concello. A finais do pasado mes registrouse neste registro municipal un escrito no que se especifica que a Consellería de Medio Ambiente está tramitando a avaliación de impacto ambiental simplificado para unha nova plantación de viñedo solicitado por Viñedos Altos de Torona que afecta a 4 parroquias: Donas, Codeso, Sucira e Pousada. Neste escrito solicitan o pronunciamento da Administración Municipal como afectada en contra. E por qué? Tendo en consideración varias circunstancias. Vou a resumilas porque o escrito é moi amplo. Unha delas é que non se poden seguir facendo informes de avaliación ambiental finca a finca ou proxecto a proxecto, sen considerar os impactos das extensísimas plantacións xa de viñedo existentes no conxunto do Val do Ulla. 2. Perda de masas forestais con intensificación dos efectos do cambio climático. 3. Contaminación por produtos fitosanitarios, todo o que isto supón. Efecto baleiro para a biodiversidade local, flora e fauna. Eliminación de elementos etnográficos e degradación de panorámicas con valor paisaxístico. Afección ao suministro das augas para o abastecemento, tanto por afección directa ao circuito da auga como por detracción. E, por último, repercusións na propia economía do entorno. Outra cuestión é sobre a pista que vai entre o bar García, dende as proximidades do bar García ata Ramsa. Esa pista é íntegra de titularidade municipal ou ten unha parte municipal e outra non? Unha cuestión que me plantexan outra máis, que plantexan algúns veciños da miña zona é cando comezan as obras de aglomerado do vial de acceso ao tanatorio municipal. Por último, outra cuestión, na xanela tamén, na última deste mes de maio, dice: proveitosa reunión do noso alcalde co director da Agacal para facer seguimento ao plan de obras da Escola de Capacitación de Sergude, así como outros proxectos para impulsar o desenvolvemento de Boqueixón. Cales son? Nada máis pola miña parte, simplemente estamos a espera das súas respostas, tanto as cuestións de Ángela como as miñas, e invitalos, non sei, quédame un punto. Simplemente queda pendente de facer unha moción conxunta sobre as actuacións na Nacional 525. Nada, invitalos a todos este fin de semana ás distintas actividades que teñen lugar no noso concello. Nada máis por a nosa parte. Ben, ten a palabra o señor Marta. Vale, pois, como xa dixen antes de que fixeran as vosas preguntas e rogos, vou intentar contestar na medida do posible segundo a información que eu teño a estas cuestións. Con respecto ao mal estado da fonte de Milleirós, todo
todos os anos se fai, bueno, traballos de mantemento e limpeza nos distintos espacios públicos do Concello e a fonte de Milleiros, non recordo mal, este inverno douse unha limpeza, o que pasa que, bueno, a primavera pois ten o que ten e a maleza seguro que volveu a salir e a erva, entonces volveremos a facer traballos de limpeza e mantenimento pois ali en Milleiros. Con respecto á estrada da carretera vella de Milleiros, ali había un problema que foi posto no noso coñecemento por varios veciños, que é que había uns pivotes e reflectores na salida e os camións que fan o xiro desa carretera hacia Lestedo, camións e coches pequenos, pois iban para a cuneta. Nos trasladamos a queixa á empresa de conservación de carreteras e quedou ou ben de poñer máis tubos ali para que os coches non baixasen a cuneta ou de poñer outra vez os pivotes reflectores. E con respecto aos baches que hai ali naquela zona, pois tamén falamos coa empresa e coa empresa de conservación de carreteras. Xa sei que ali é unha zona de unha pista municipal, pero tamén quedaron de facer eles algún pequeno arranxo ali. Con respecto ao peche do Centro de Saúde de Lestedo, tamén somos conocedores de que é un tema pois que un rumor que anda por aí, pero a información que temos aquí no Concello, vamos, non hai ninguna información oficial no Concello no que indique que o Centro de Saúde de Lestedo se vai a pechar. Nin ninguna consulta, ninguna información de tipo oficial, tamén diría nin oficial nin oficiosa. É dicir, aquí non temos ninguna información, ninguna noticia, nin ninguna sospeita de que este centro de saúde se vai a pechar. Eso. Queremos deixalo claro. Non sei de onde salen estes rumores, entendemos que poden ser interesados desde algún sector ou desde alguna parte, que se vai a pechar o centro de saúde de Lestedo. Hai xente que chama ao Concello sistemáticamente todos os meses para mostrar a súa preocupación, pero non, eu teño falado co alcalde en varias ocasións deste tema e reitero, non hai ninguna información nin oficial nin oficiosa de que isto vai a suceder. Con respecto ás preguntas de Iván, o aforo que se vai a producir no cambio das luminarias, bueno, vámonos a ver con certeza unha vez que estén todas colocadas e unha vez que vayamos recibindo as primeiras facturas. Entonces, nese momento poderemos estimar cal é o aforro real que se produce tanto en consumo como en costes. Por lo tanto, creo que é un pouco precipitado decir que non aforramos. O de que non se ve ben tamén é unha discusión que anda por aí e, bueno, eu podo decir e podo demostrar a calquera que as farolas que están colocadas nos postes de formigón alumbran máis que as que había antes. Eso é demostrable. Alumbran 20 metros a cada lado e 20 metros para o frente. E iso as farolas que había antes non alumbraban. Outra cousa son as farolas ornamentais que non está claro se alumbran máis ou menos porque antes o foco proxectaba a luz en todas as direccións e daba a sensación de que alumbraban máis e o panel LED que levan agora só alumbra hacia o chan. Entón hai a sensación de que alumbran menos porque a luz non sale hacia arriba. Eso pois é discutible. Con respecto ao apagón, bueno, pois ese día montamos un dispositivo cos nosos operarios de obras e servicios, estivemos en contacto coa residencia de Codeso, fíxose un recorrido por todas as parroquias para detectar, estou falando das 8 da tarde, fixos un recorrido por todas as parroquias para detectar posibles problemas ou anomalías, porque, como ben sabedes, non había nin teléfono, nin había luz, nin había posibilidades de comunicación. Estiveron 2 persoas de garda toda a noite aí na base de protección civil para atender calquer posible incidencia.
e ao día seguinte pola mañá pois, continuamos con este operativo pois, para resolver calquera eventualidade que se puidese producir. O único destacable neste sentido que puido afectar aos veciños de Vocation foi que ao non haber luz non se pudo bombear ao depósito do pico e, bueno, se houvese prolongado pois, unhas horas máis este apagón, pois, posiblemente tiveramos problemas no suministro de auga. Afortunadamente, a auga pois, sabeu na zona de Horto ás 4 da mañá ou ás 4:30 da mañá e xa se puido volver a bombear e nese sentido non tivemos ninguna incidencia. Tomamos nota de que se avise con antelación suficiente para as visitas oficiais. Con respecto á reparación da coberta do gimnasio, as facturas que se están pagando efectivamente vais a tratar de que as paguen o seguro. O que pasa que a maneira de actuar das compañías aseguradoras é que primeiro se faga a reparación e se lle pase a factura e despois eles valorarán se non la pagan ou non. O mesmo pasa co mundo do campo de fútbol que, como ben vostedes saben, aí nun temporal caeu, xa se arranxou, vaiselle pasar os gastos á compañía de seguro e xa estiveron os peritos aí e confiamos en que sufraguen e cubran esos gastos, pero bueno, xa saben vostedes que as compañías de seguro ponen todas as dificultades posibles para pagar ou non pagar a totalidade, polo menos. Con respecto ás sendas peonís que se están empezando a executar na parroquia de Ledesma, bueno, vou facer unha pequena puntualización e despois voulle ceder a palabra a Manolo Fernández, que estivo nesa reunión, pero, bueno, polo que vostede di, eu non estive na reunión, eu entendo que en ningún momento a senda iba a ir polos dous lados da pista. A senda sempre vai por unha marxe. Outra cousa é que, en algúns puntos, por motivos de seguridade, teña que cambiar de lado. O objetivo das sendas é favorecer a mobilidade e, a medida que se vai executando o proxecto, pois hai que ir afrontando as dificultades que van xurdindo ou que non se previron na redacción do proxecto. Estes proxectos, como moitos outros, pois teñen certa flexibilidade e hai cambios que están permitidos e outros que non están permitidos. Por eso, o de que non sei se fixo algún cambio ali sobre a marcha nas sendas, pero eu creo que non estaba previsto en ningún momento que fora por os dos lados, en todo caso por un e con algún cambio de lado por motivos de seguridade ou de visibilidade. Non sei se Manolo queres engadir algo máis. Xa cando outro día se chegou a reunión, xa estivemos decidido a ser un tempo de falar que a dirección de obra xa se había acordado o tramo que si que se había a valiosa cuneta pola parte de abaixo e no medio da reta. Entón, falamos que a dirección de obra se sería factible facela por outro lado. Para valorar os pros e os contras por parte da dirección de obra si había algún problema a hora de justificar logo de rematar toda esta obra no IDAE por ese cambio. En principio, para la dijeron que non había ningún problema de justificar todos cambios para arriba. O canon, posiblemente, é unha boa decisión de cara aos veciños. Ya tenemos unha senda, vai todo de continuo por un lado, pero estamos vendo que ahora mesmo a hora de executar ali é unha zona moi llana, entón para o tema das actividades de aguas e tal, estamos tendo problemas por o nivel, que non corre, non temos moito para onde para derribar. Neste momento, inicialmente, ese tramo foi pola parte de abaixo, porque non teníamos ese problema. Pero agora tomamos a decisión, con de acordo ca dirección de obra, de executar todo pola parte dereita. Realmente, esperamos que as dificultades que se están encontrando non repercutan no proxecto, pero senón é que se quede moi axustado a gusto de todos os vecinos, de eso se trata. Realmente, xa antes de chegar á reunión, se falou de 3 minutos de chegou a acordo, digamos, con a dirección de obra para facelo todo pola mesma dereita, todo pola dereita.
Neso non sei, o que fixeron diseñaron do proxecto, no seu momento falaron de facer todo, o sea, un tramo por a parte de arriba, cambiar, que posiblemente a hora de mellorar a seguridade, realmente nos pasos de betón non se mellora a seguridade, pero un paso de peatóns no medio da reta, con algo alto, obrigase aos coches tamén a circular un poquinho máis despacio, que non sería a mellor forma de conseguir que os vehículos vayan un pouco máis a modo, pero por eso realmente entendo que foi por aí por onde miraron de facer un pouco máis cambiar de legal, pero ao final decidiuse, penso que acertadamente, os veciños así o agradeceron facer todo por a bandeirita. Ben, con respecto á línea do transporte público que se solicitou desde Vila de Cruces pasando por Boqueixón para os hospitais, penso que non tivemos nenhuma comunicación oficial ao respecto desa petición. Con respecto ao centro de día Vedra Boqueixón tampouco temos ninguna novidade nos últimos semanas, meses. Habrá que volverlle a preguntar ao Concello de Vedra. A posición política oficial do goberno de Boqueixón con respecto a Altri, como comprenderá, eu non son a persona máis indicada para pronunciarme, por lo tanto vai a quedar sobre a mesa. No tema dos macroviñedos, non me dou tempo quizás a anotar todo o que dixo, pero falou vostede dun escrito que presentaron aquí unha serie de veciños e veciñas desas 4 parroquias que afecta a esa plantación con respecto a que o Concello se pronunciase en contra da declaración de impacto ambiental. Creo que foi así o que... Non foi exactamente, senón en contra de que se digamos, de que se lle deu o beneplácito a esta, non? É dicir, de que a Xunta de Galicia lle deu o beneplácito a esta en base a todo o que propoñen eles, digamos, a todo o que expoñen elas. Que foi Lidia Senra e máis Natalí que les presentaron o escrito. E o escrito sería en base a... E o escrito sería en base a todos eses puntos que lles dixen antes, que, bueno, traía máis, pero esos son, digamos, os máis significativos, basicamente porque xa temos macroviñedos en Vedra, Boqueixón, eu creo que xa é unha extensión significativa. Vale, eu entendemos que a declaración de impacto ambiental é unha cuestión técnica e que as cuestións técnicas pois quizás non sea o pleno do Concello de Boqueixón o sitio onde hai que debatelas, é unha cuestión que deben analizar ou aprobar ou denegar os expertos, é dicir, nós podemos ter unha opinión máis ou menos fundada, podemos informarnos, ou xa hai moita información, incluso exceso de información, pero, lóxicamente, nós non somos técnicos para decir se a plantación cumple ou non cumple, ou debe cumplir, ou debe modificarse, ou debe denegarse. Con respecto á pista que vai do Bar García a Tarramsa, constame que houve algunha queixa ou algunha pregunta ou algunha proposta aquí no Concello, pero non teño información para poder dar. Con respecto ao aglomerado diante da Casa da Cultura e do Tanatorio, neste momento tampouco lle podo dar a información. En todo caso, é un proxecto que hai que esperar a que se aprobe o proxecto e seguir a tramitación para contratalo e executalo. Sabe vostede que a contratación pública ten os seus plazos, moito máis lentos do que a nós nos gustaría. O que está claro é que contratará e executará conforme aos plazos, pero o antes posible. Con respecto á reunión de Agacal, o resto de proxectos que se trataron nesa reunión non teño a información, e con respecto á moción conxunta que nos quedou sobre a mesa, efectivamente temos que preparar unha moción conxunta sobre o mal estado da Carretera Nacional 525, o seu paso por Boqueixón, concretamente nas parroquias de Lestedo e Sergude, e incluso, bueno, podemos abrir aquí hoxe un debate
sobre o cruce da Susana, que é un cruce con bastante tráfico, onde está implicado pois a Xunta de Galicia, o Concello de Santiago, o Concello de Vedra, o Concello de Boqueixón, o Camiño de Santiago, bueno, ao mellor tamén temos que tomar algún acordo, sería bo que tomásemos algún acordo con buscarlle unha solución encamiñada pois, a facer ali un cruce máis seguro ou que poida dinamizar un pouco o tráfico, unha rotonda ou unha glorieta, ou non sei cal sería a solución, pero podemos empezar a falar deste tema. Bueno, se queda alguna cuestión, pois contestaremos. Eu creo que tratei de contestar ou de, polo menos de tocar todos os temas. Se queda alguna cuestión pendente,